A merenda. Selfie. Ai, que bonito está todo na primavera. Sí, era fantástico. É estupendo. Ademais, as flores cheiran tan ben. Queres cheirala, Rafa? A ver. Achú! Vaya, debiche estar resfriar. Pero que raro, porque xa non vai frío. Pois eu atópome ben. Non teño febre, nin me dói a cabeza, nin nada. Entón, por que esbirraches? Non sei. Ah, esta cheira aínda mellor. Achú! Ai! Vaya, parece que é a flor o que che fai esbirrar. Pois sí. Que raro. Bah, co que me gustan as flores. Veña, anímate. Que tal se facemos unha carreira de croquetas desde o alto do outeiro de Fanti? Pero se sempre che gaño. Xa o veremos. Listo para perder? ¡Ah, que risa! 1, 2... Espera, te vai! ¡Ei! Achú! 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 Ai! Igual tens que mellorar esa técnica da croqueta saltimbanqui. Ai, estou un pouco mareado. Igual non é moi boa idea facer a croqueta se che fan esbirrar as flores. Achú! Achú! Será mellor que te afastes delas. Ai, ai! A ver que che axuda a erguerte. Vai a incordio. Hola, rapaces. Achú! Que che pasa, Rafa? Estás acatarrado. Non, Tupa, é algo moi raro. Cando cheiro unha flor, esbirro e non sei por qué. Xa sei o que che pasa. Ai, sí, que teño? O que ocorre é que és alérxico ao pole e as flores teñen pole. Por iso esbirras cando cheiras unha flor. E que é o pole? O pole é como uns graíños que teñen todas as plantas no seu interior. E a algunhas persoas failles dano. Pois eu non vexo nada. É que é moi pequeno, Achú! Tuto. Vaya, e por que esbirro agora se non cheirei ningunha flor? Porque aínda que non o vexamos, o pole está flotando no aire e móvese dun lado ao outro. É así como as plantas se reproducen e se espallan por todo o prado. Achú! E non hai ningún remedio. Sí, claro. E estás de sorte, porque Fante tamén é alérxico como a ti. É seguro que ten algo co que te sentes mellor. Esperad aquí, que subo a preguntarlle. Volvo agora. Espera, se son alérxico ao pole e o pole está no aire na primavera, se non respiro non esbirrarei, non? Rafa, pero como non vas respirar? Iso é imposible. Tuto por probar. Ai. Ai, Rafiña. Rafa, vas a afogar. Rafa! Ai, demostrado, non se pode estar sen respirar. Ben, pero polo menos xa non esbirras. É certo, xa non. Achú! Ai, terei que pensar outra solución. Quizais cun casco especial con raios antipole. Ou, xa sei, moito máis sinxelo. Se arrincamos todas as flores do prado, xa non haberá pole e non terei alerxia. Pero como vas deixar o prado sen flores? Ti viches cantas hai? Un lote. Pero canto antes empeces, antes acabarás. Eu?
Quitaste? Eu non podo achegarme a elas. Son alérxico. Bah, que cara! Tupa, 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 a que non se poden sacar todas as flores? Poderíades intentalo, pero non creo que o conseguísedes. Ademais, mañá volverían sair outra vez e teríades que quitalas de novo. Claro, Tupa, eu non caera niso. Achá! Achá! Toma isto, anda. Xa verás como te sentes mellor. Anda, pero se sabe a morodo. Que rico. Amorodo? Oh, que E morro! xa deixaches de esbirrar. Velo. É verdade. Agora xa non teño ganas de esbirrar. Agora sí que poderás cheirar todas as flores que queiras. Pois non é tan grave isto de ser alérxico. Ai, están moi ricas estas pastillas, Tupa, e non me podes dar unha a min tamén? Non, Tutu, non podes tomalas se non tes alerxia. Xa, pero é que me encanta o sabor a amorodo. Non, Tutu, os medicamentos son bons para curarse, pero poden ser moi perigosos se os tomas cando non os necesitas. Entendíchelo? Entendido. Pero como eu sí que as teño que tomar, hainas con sabor a chocolate. Non que eu saiba, pero con sabor a chocolate teño algo mellor. Que ben! Ei, eu tamén quero. Que a esas non lles teño nadiño de alerxia. Oh.